Ola, chamo Manuel Pardal Noia e vou falar do libro titulado Formigas. Este libro trata dun xornalista que vai a unha aldea deserta onde pasara unha cousa moi extraña, que un fillo matara ao seu pai. Os da aldea están moi asustados porque hai unhas formigas raras que matan a xente e comen enteira. Se queres saber máis desta historia tes que ler o libro. O autor chámase Tucho Calvo, que naceu en Guairada, Venezuela. É escritor e xornalista. Escribiu moitos libros como Luz de Abrente, Froitos de lembranzas, O Xabril branco ou este mesmo, Formigas. Recibiu moitos premios como Premio Modesto Figueiro en 1980, Premio Galicia de Novela en 1981 ou Premio Meco en 1983. Adeus.